Familia, maravillosa mañá de primavera, sol radiante, Ribarnolla a miña esquerda, canle do Ruca do século pasado, sen dúbida un lugar único para vir a divertirse. E, falando de divertirse, todas as persoas que tendes unha colmea apadriñada conmigo, en breve teredes noticias da evolución, de acordo? Tamén entra dentro do pack que poidades vir a disfrutar dunha visita guiada a vosa colmea. Así que non vos esquezades, esta primavera, os que tendes unha colmea apadriñada, tendes un planazo. Todas as persoas que queredes vivir unha auténtica experiencia inolvidable e tempo de calidade, permanecede atentos e atentas. Por un lado, disfrutaredes do funcionamento do interior dunha colmea. En segundo lugar, disfrutaredes do seu mel e de gastronomía. Podedelo acompañar dunha botella de viño. Todo adornado con canastros, historia e tradición. Verdadeiramente un planazo en plena naturaleza que non te podes perder. E xa por último, vinde a disfrutar desta ecoexperiencia das abellas do Caminero, porque verdadeiramente vos vai deixar moi sorprendidos. Xa remato. Que che gusta o que acabas de ver? Se das un like, un comentario e te suscribes a este canal, sería de gran axuda para min, e non che gusta un carallo. De acordo? Vinde a disfrutar das abellas do Caminero. Vémonos pronto, familia. Chao. Soñador incansable, niña alma libre, imparable, ideas claras, futuro iluminado.